Parta verde loureiro, deixa clarear a lúa. Aparta verde loureiro. Estás na parroquia de Cortiñán. O seu lavadoiro está dedicado a Carmen Miramontes Vidal, veciña lembrada con moito cariño polos coidados que lle brindou a este espazo. Carmen nace no 1936 no seo dunha familia labrega humilde. Traballa arreo como xornaleira, limpando casas e noutras labores na zona que lle permiten quitar a súa filla e fillo adiante. Quen a coñece descríbea como unha muller sociable e alegre, a pesar das dificultades. Carmen é especialmente recordada no lugar pola súa relación co lavadoiro de Cortiñán, como demostra o feito de que no 2020 un grupo de persoas da parroquia promovese o nomeamento deste espazo co seu nome e a colocación da placa que podes ver aquí. Situado en fronte da súa casa, pasa boa parte do seu tempo neste lavadoiro, limpando a roupa da súa familia e socializando con outras veciñas. A súa presenza aquí é tan habitual que pasa a coñecerse como o lavadoiro de Carmen. É ela quen coida deste ben público durante moitos anos, axeitando o espazo de maneira altruísta. Mesmo nos tempos nos que cada quen ten xa a súa lavadora na casa, ela segue visitando e mantendo esta construción, evitando o seu deterioro. Os lavadoiros foron espazos cruciais na socialización das mulleres, onde compartir preocupacións, medos, risas e tempo. Hoxe están en desuso, pero seguen sendo parte do patrimonio cultural do concello, elementos cheos de lembranzas como a desta veciña. Bergondo en feminino homenaxea a figura de Carmen Miramontes pola súa xenerosidade e coidado dun ben común.